Esperemos que non tivesen que descubrilo antes, pero saben canto custa un ataúde? Pois pode custar de media en España uns 1.200 euros, pero o prezo varía sustancialmente segundo a calidade. Un ataúde de gama baixa con acabados simples e madeiras modestas, sen apenas decoración, pode andar polos 600 euros como máximo. De gama media, pois eses que adoptan a ofrecer as compañías de seguros, poden chegar ata os 1.500 euros. E o tope de gama, os máis elaborados e materiais máis nobres, alcanzan os 3.500. Nunha funeraria de Valladolid parece que lle daban gato por lebre á xente. Hoxe comezou un macroxuízo contra os donos e os traballadores desa funeraria. Están acusados de enganar as familias e de facer un cambiazo. Os ataúdes dos falecidos no momento da incineración eran outros. As 23 persoas que hoxe sentan no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Valladolid son empregados e a familia propietaria da funeraria El Salvador. A Fiscalía pide en total para todos eles máis de 200 anos de cadea. Segundo a Fiscalía, reutilizaron preto de 6.000 cadaleitos e ornamentos florais durante polo menos 20 anos. No momento da incineración activaban o ventilador do forno, pero non os queimadores. Cando a familia marchaba, cambiaban os cadaleitos por outros de menor valor. Nalgún caso, mesmo por cartóns, para despois revendelos como novos para outros servizos funerarios. O sorprendente é que todo saiu á luz no 2017, cando o propietario denunciou un exempregado por extorsión. Este pedíalle cartos por non revelar fotos dos finados fora dos cadaleitos. Cando a policía rexistrou a súa casa, atopou máis de 700 casos con fotos e notas detalladas do acontecido durante polo menos 20 anos. A listaxe de delitos dos que se lle acusa é longa: organización criminal, estafa agravada, falsedade en documento mercantil, branqueo e contra o respeto dos defuntos. 900 familias denunciaron estes feitos nun xuízo que se prevé se prolongue ata o mes de xuño. Están chamados a declarar case 250 persoas entre testemuñas e peritos.